Boas noites. Vamos a dar comenzo á sesión extraordinaria plenaria do día de hoxe, 13 de xaneiro, en donde o primeiro punto de orden do día vai a ser dar conta de 4 decretos da alcaldía. O primeiro decreto é o decreto 1787 do día 29 de 12 de 22. En dito decreto resólvese o cesamento como membro da Xunta de Goberno Local de Manuel Andrés Iglesias Mouro, nomeado no decreto pola alcaldesa o 7 de xulio de 22, cesamento que asimismo implica a perda de condición de terceiro teniente alcalde e asimismo de concelleiro delegado de Educación, Formación, Xuventude e Medios Tecnológicos e revogar o réxime da dedicación parcial. O segundo decreto do que vamos a dar conta é o 1796, do mesmo ano, que se publicou o 30 de 12 de 22. Neste decreto resólvese nomear a Silvia Cancela Blanco como integrante da Xunta de Goberno Local. Polo tanto, a Xunta de Goberno Local quedaría presidida por María Josefa Pozo Rodríguez e vocais serían Dona María Ester Espasandín Turnes, Don José García Suárez, Dona Silvia Cancela Blanco e Don José Manuel Rodríguez Torreira. Terceiro decreto da alcaldía, o 1798 do mesmo ano 2022, con fecha do 30 de 12 de 22. Neste decreto, o que se resolve é nomear terceira teniente alcalde da concelleira Silvia Cancela Blanco. Polo tanto, as tenientes alcaldías quedan definidas de modo que a primeira teniente alcalde sigue sendo María Ester Espasandín Turnes, o segundo teniente alcalde José García Suárez, o terceiro teniente alcalde sería entonces ahora Silvia Cancela Blanco e o cuarto teniente alcalde José Manuel Rodríguez Torreira. Último decreto do que se ven a dar conta no momento de agora sería o decreto xa do ano 23, do ano en curso, o decreto número 8, publicado o 2 de xaneiro, no que se resolve conferir a delegación xenérica a prol da concelleiro para a dirección e xestión das áreas do goberno municipal que se relacionan, que sería Educación, Formación, Xuventude e Medios Tecnolóxicos, a don Manuel Iglesias Mouro. As competencias que abrangan esta materias son as que xa se resolveron no seu día da toma de posesión inicial que agora volve a recuperar de dicho concelleiro, como son Educación, Formación, Xuventude e Medios Tecnolóxicos, e recupera asimismo a súa dedicación parcial correspondiente a esta concellería. Demos, polo tanto, conta neste primeiro punto os 4 decretos da alcaldía aos que acabo de facer referencia. Segundo punto do orden do día de hoxe, elección do xuíz de paz sustituto do Xulgado de Paz de Santa Comba. O Goberno do Tribunal Superior de Galicia ponse en contacto con este Concello a través dun escrito da Secretaría do día 10 de outubro que tuvo entrada neste Concello o día 18 de outubro, no que se lle comunica que da Sala do Goberno Tribunal Superior da Xustiza de Galicia, na súa reunión de 23 de setembro de 22, estando próximo a vencer o período de 4 anos polo que se nombrou juez de paz sustituto deste municipio, acorda oficiar a este Concello a fin de que se inicie un novo expediente para elixir un novo xuez de paz sustituto. Recibido este comunicado por parte do TSJ, entonces, a través do decreto de alcaldía 1454 deste ano 22, con data do 28 de outubro, resólvese, por lo tanto, iniciar o expediente para a elección de xuez de paz sustituto deste Concello. O obxecto deste decreto, como dicíamos, era a elección do cargo de xuez de paz sustituto do Xulgado de Paz de Santa Comba. As solicitudes indicábase que debían de dirixirse a alcaldesa presidenta do Concello de Santa Comba e presentarse no registro do Concello ou polo procedimento de administracións públicas nun plazo de 20 días hábiles a partir da seguinte publicación deste anuncio no BOP. As condicións legais que dos aspirantes serían ser español maior de idade, non estar incapacitado segundo o establecido no artículo 303 do LOCS e non incorrer nas incompatibilidades e prohibicións explícitas no artículo 389 nos seguintes de dicha LOCS no que sexa de aplicación aos xuicios de paz. A documentación que se adjuntará coa solicitude sería o documento nacional de identidade,
a certificación do Registro Xeral de Penales e rebeldes de declaración de complementaria do artículo 2 da Lei 68/1980 sobre o punto 1 de non atoparse inculpado ou procesado. A terceira documentación a entregar sería un justificante dos méritos que alegue e, asimismo, a profesión actual. Publicouse, por lo tanto, no tabloeiro do Concello o 23 de novembro do ano pasado, do 22, mércoles, foi publicado no BOP, no número 22, publicándose este anuncio de elección de xuez de paz sustituto. Estuvo exposto un mes e despois desta exposición presentouse unha única solicitude pola seguinte persona, Silvia Couto Nieto, cun escrito do 20 de diciembre con registro de entrada que termina en 5144 con data de 21 de decembro que logo complementou o día seguinte con outro novo registro de entrada o día 22 de decembro. Despois de aplicar a legislación existente, esta alcaldía, segundo o artículo 101.2 da Lei Orgánica 6/1985 do Poder Judicial, propón ao Pleno da Corporación Municipal a aprobación do seguinte acordo. Primeiro, elixir xuíz de paz a sustituto a Silvia Couto Nieto. Segundo, dar traslado do presente acordo á Sala de Goberno do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. E en terceiro, notificar os interesados. Señor Torres, ten o seu turno de palabra. Antes de nada, empezar disculpando a nosa compañera Blanca que por problemas de saúde non pode estar hoxe neste pleno. E despois, con referente a este punto, parece-nos raro que non haxa máis que unha persona interesada en ser xuez de paz de Santa Comba, sustituto. E que pasa que, entendemos que a mellor a publicidade estará legalmente feita, pero, creo que se podía dar un poquinho máis de publicidade a estas plazas, que son bastante interesantes para que se presente, tanto máis xente, mellor para poder escoller o mellor candidato para un puesto bastante importante dentro do que é o propio Concello. E, nada máis, darlle a noraboa a esta persoa que seguramente sea elixida porque teñen vostedes maioría absoluta suficiente e pouco máis que decir. Nada que decir. Señor Rucha, seu turno de palabra. Sí, puntualizar que non sei se o señor Turnes lle pasaron a documentación, a mí non. Seguro que fai xa juicios de valor sin ter documentación. A nós os dous non nos la pasaron e supoño que a ti ou ao vosso grupo tampouco. O sea que polo menos saber de que falamos. Sabémoslo igual? Nós témola. Bueno, pois nós non. Todos fala por usted. Pois digo, supoño que cando menos se a única apreciación que ten que decir é que é un órgano que é do Concello, non é un órgano do Concello, é do juzgado, vale? Da Lei de Demarcación e Planta. Simplemente o Concello pode nomealo. Tampouco é que houbera moitos candidatos, había un. Nos pode gustar ou non nos pode gustar, é un juez sustituto. E un juez sustituto, normalmente, as funcións que vai a representar serían no caso de fallecemento, morte, mentre non se non pone un titular. Ou nalgúna ocasión que non poda estar o titular, pero realmente as funcións que van a ter, algo que bastante poucas. Dito cal, creo que non teño máis que decir. Moi ben, simplemente aclarar o que dixo o señor Ucha, que non é un órgano que sea constitutivo para nada do Concello de Santa Comba, ainda que sí que está delegado o seu nomeamento. En segundo lugar, que é un proceso en onde estuvo exposto durante un mes ao público para presentarse libremente quen se quixera. Non é cuestión ou non de competencia deste Concello, pois que se presenta máis ou menos xente, sino que é unha publicación libre para que calquer ciudadano se presente libremente. Vamos a proceder, por tanto, a votación, en donde quedaría elegido o único candidato que durante 30 días presentou a súa solicitude, que estuvo exposto ao público desde o 30 de novembro hasta o 22, e que desde o 23 de novembro, perdón, hasta o 22 de decembro, a única solicitude que se presentou foi Silvia Couto Nieto, polo tanto, é a única candidata a ocupar este cargo. Vamos a proceder, por tanto, a votación de elixir xuez de paz sustituto a Silvia Couto Nieto. Votos a favor.
Votos en contra e abstencións. Terceiro punto do día, aprobación da conta xeral do exercicio 21. Como sabemos, a conta xeral dentro da vida do goberno dun concello é algo fundamental, sobre todo o momento e a tramitación a súa propia redacción fundamental para acceder a unha serie de axudas e subvencións, como para aquilo faise preciso precisamente rendila canto antes. Por iso se aplicou a urxencia tanto a convocatoria da correspondiente comisión informativa como a deste pleno. Está claro que é fundamental, como decimos, para conseguir acceder a moitas axudas e subvenciones, e víamos que realmente era un decado interés público evitar esta perda, polo cal fíxose a tramitación de urxencia e incluso polo mismo motivo na súa exposición ao público fixo unha reducción de plazos en donde en vez de ser unha exposición ao uso de 15 máis 4 fixose unha 15 máis 8, perdón, fixose unha reducción, fixo unha exposición coa reducción correspondiente pola urxencia de 8 días máis 8 días máis 4. Como informamos na correspondiente comisión informativa que se celebrou, unha vez pechada, sabemos que unha vez pechada a liquidación do exercicio é fundamental rendir as contas da entidade local e formar así a conta xeral. Conta xeral que será rendida ao Consello de Contas, que por lei teria que estar rendida antes do 15 de outubro, pero dada aos problemas burocráticos e as necesidades da súa xestión, trémola o día de hoxe. Conta xeral básica fundamental para a vida, como digo, económica do Concello, en donde conta xeral que vai estar constituída por un balance, unha conta de resultados económico-patrimoniales, o estado de cambios no patrimonio, asimismo o estado de fluxos efectivo, incluso a liquidación do orzamento correspondente á memoria final. Todo elo seguido das normas e axustándose aos modelos que se establecen no Plan Xeral de Contabilidade Pública adoptando a administración local. Así mesmo, a ser incluir dentro desta a acta de arqueo das existencias das casas referidas, así como que presentamos na documentación que se lle acercou, xunto a certificación de cada unha das entidades bancarias justificando o saldo correspondiente. Acompañouse así mesmo dentro da documentación teñen o estado de execución, como estado de liquidación do presupuesto de distintos ingresos e gastos indicados por grupos e por programas e conceptos. Acompaña tamén a documentación que se administrou a cada un de vos, se fixo chegar, pois en primeiro lugar faise referencia nesta conta xeral a balance en donde se fai unha relación, un dos temas moi importantes é a realización dun control inventario de todos os contratos que existen, que anos tras anos nos ven facendo por parte da intervención, nos fan o requerimento de poder regularizarlos e intentar estabilizarlos de alguna forma, facendo precisamente, requerindo a necesidade de facer un estudio dos servicios públicos, así como dos seus costes para adaptarse ás medidas neste sentido e ter unha numeración e cálculo destes servicios que presta o Concello. No tocante aos ingresos é moi importante para controlar as vías de ingresos, sobre todo no que se refiere ás tasas que financian os servicios, así como con fin de determinar a verdadeira situación de financiamento dos mesmos e poder determinar a relación desta coa cuantía de gastos que supoñen. Entre outros documentos contables temos tamén o cuadro de financiamento anual, en donde se fai referencia aos estados de orixe e aplicación dos fondos como cuadro de financiamento anual, e sobre todo tamén é moi importante destacar nesta conta xeral o arqueo dos estados de tesorería, en donde temos dúas partidas moi importantes como son acta de arqueo relativa á situación, como decíamos ao principio, dos certificados bancarios correspondientes que se acompañan na documentación, así como tamén referente ao remanente de tesorería para os gastos generales. Como decía, temos o arqueo de caixa a final do ano 21, tiñamos un saldo cos correspondientes certificados bancarios que se acompañaron na documentación con un saldo total de 1.730.230,57 euros, que é a acta de arqueo ordinaria a 31 de diciembre do ano 21. Temos asimismo tamén, como decíamos, outro documento moi contable dentro da conta xeral e un dos definitivos, e de resumen é o estado de remanente de tesorería. Estado de remanente de tesorería que partíamos dun estado de remanente de tesorería no ano 19 positivo de 2.200.000,
que vimos que había disminuído no ano a finales do 20 de 2.200.000 ao 1.100.000 cunha pérdida dese remanente de 1.100.000 durante o exercicio do ano 19. No ano 20 ese remanente de 2.100.000 había baixado ao 1.900.000, como digo, desa baixada do 1.900.000, perdón, por exercicio de 2020. E agora traemos o remanente do exercicio que se trae da conta xeral, que é o exercicio ano 21, en donde se sigue facendo unha disminución considerable do remanente positivo, que termina o ano cun remanente total en tesorería de 648.219. O sea que vimos como desde a liquidación finales do ano 19, en donde se cerraba o exercicio cun remanente positivo de 2.200.000, pola gestión do goberno do ano 2020 disminuye en 1.100.000 euros ese remanente, e pola gestión do ano 21 disminuye o remanente de tesorería en 548.845, con que se termina o estado do ano 21 cun remanente de tesorería para gastos generales de 648.819. Esta información que se acercou se presentou na correspondente comisión informativa, tras a cual celebrar esa comisión informativa o día 16 de decembro, decíamos que o paso seguinte era a exposición ao público tanto no boletín oficial do Estado como no propio tabueiro do Concello, que se fixo súa publicación o martes 20 de decembro, a partir do que contaba ese prazo reducido de 8 máis 4 días de exposición para presentar as posibles alegaciones, que terminaba, polo tanto, desde a publicación o día 20 de decembre, iniciaba o plazo de exposición o día 21 de decembro e terminou o 5 de xaneiro. 8 máis 4 días hábiles expostos nos que non houve ninguna reclamación ni ninguna alegación. Polo cual, a non ter que resolver ninguna alegación, traise a día de hoxe a este pleno para a súa aprobación definitiva. Señor Ternes, ten o seu turno de palabra. Bueno, tampouco somos unhas persoas expertas nesta materia. Ante todo, recalcar que eu no punto anterior non dixen en ningún momento que o Xa de Paz fora un órgano do Ayuntamento, senón que era importante porque é o conxunto do Concello de Santa Comba. Non para a institución, senón o que é para a xente. Fago a favor, ciñes ao punto que estamos a tratar ahora. Era por aclarar esa dúda que tenían vostedes, que me malinterpretaron. Pois con isto, bueno, votamos en falta que se aprobe en tempo, como debería ser. Non digo que sea culpa súa, pero, bueno, hai que intentar facer as cousas en tempo para non andar con estas urxencias que levamos a día de hoxe, sobre todo polo que dixo vostede, que hai un risco de perder subvencións se non se perdió alguma xa. Eu non sei. Pouco máis que explicar, os números tamén se explicou vostede parte deles. Sei que, polo que podemos ver, hai un resultado de gastos e ingresos máis ou menos sobre 6.700.000 euros, polo que nos pareceu ver. Choca un pouco os 10 millóns que pretenden vostedes ingresar no presuposto deste ano, pero, bueno, non temos moito máis que decir deste punto. Moitas gracias. Señor Ucha. Nada que decirlles. Moitísimas gracias. Aclarar simplemente que o feito de que a conta xeral non se poda facer no seu tempo é porque o estado contable deste Concello da primeiro semestre do ano 21, dado os funcionarios correspondentes que estaban ejercendo, houve bastantes problemas de resolución que houve que aclarar e incluso modificar algún documento. Eso fixo un retraso na presentación, na terminación da liquidación e a correspondiente conta xeral. Quero recordar que no ano anterior, no ano 22, onde estuvemos nós gobernando, non se perdiu ninguna subvención, porque xa nos preocupamos nós de presentar a conta xeral, que vai a ser o mismo así este ano, e non como pasou no exercicio do 20, en donde neste Concello sí que non se presentou a conta xeral, estando o anterior alcalde que nos acompaña nesta sesión, e como non se fixeron os deberes, como se solía decir, aí sí que se perderon subvencións tanto para ejecutar obras como incluso de coste de personal que logo o propio Concello tuvo que pagar por medios propios pola falta de gestión. Entonces, hasta ahora non se perdiu ninguna subvención porque se fixeron as cousas a tempo. Sin máis, vamos a proceder, polo tanto, á votación final da aprobación definitiva da conta xeral. Votos a favor.
Votos en contra e abstencións. Cuarto e último punto do día de hoxe, aprobación do orzamento do exercicio 2023. Vamos a presentar o terceiro presupuesto que fixeu este grupo de goberno nesta legislatura, en donde o último, cando nos chegamos a este goberno, o único orzamento que estaba operativo era o prorrogado 19, o último presupuesto que había hecho o goberno do Partido Popular xunto con Terra Galega no ano 19. Se prorrogou dos antes anteriores por unha falta de organización interna. Nós, cando chegamos no ano 21 a este goberno, tuvemos que facer un primeiro presupuesto no ano 21, levamos o segundo presupuesto que se fixo no ano 22 e ora traes aquí o terceiro presupuesto do ano 23. Consideramos que empezar o ano con un presupuesto en vigor é fundamental para o bo exercicio e para poder levar a cabo todas as actividades e todas as necesidades e dar resposta ás actividades, ás actuacións que necesitamos e para cumprir un pouco as peticións e necesidades deste Concello. Creemos, polo tanto, como xa expusemos no seu día na Comisión Informativa, un presupuesto total que ascende a un total de 10.784.000 euros, tanto no estado de gastos como no estado de ingresos. No primeiro capítulo deste presupuesto, o primeiro capítulo son gastos de personal, en donde se incluyen tanto os gastos de salarios como Seguridade Social e Seguro de Accidentes. Recollese unha subida salarial de 2,5% según a Lei 31/2022 para dar cobertura, como non, ao salario mínimo interprofesional para este ano 2023, asimismo a paga dunha serie de atrasos contemplada na Lei 18/2022, adecuándose asimismo os gastos da Seguridade Social e cómputo tamén de trienios. Faise unha relación de gastos en canto que sería tres tipos de personal que temos, de personal temporal, fixo e asimismo funcionario. E algo moi importante, que se habilita tamén unha cobertura de créditos necesario para o proceso de estabilización, que sabemos que pola Lei 2021 do 28 de decembro presentase as medidas en donde se fala da estabilización de todo o personal da administración pública. No capítulo 2 recollese neste capítulo os gastos en bens, servicios e transferencias correntes, que respecto ao ano anterior aumenta en un total de 524.463,99 euros. O total dos créditos orzamentarios consignados por operacións corrientes e os gastos derivados do funcionamento dos servicios existentes neste Concello, que poden considerarse suficientes para desta forma poder atender, como decía antes, a todas as obrigas exixibles á corporación. No capítulo 3 recollese os gastos financieros, que para este ano 23 van a ser de 11.470 euros. No capítulo 4 as transferencias corrientes, que neste caso consignase un total de 228.600 euros para poder dar cobertura a subvencións nominativas, axudas escolares, premios e concursos culturais, concursos de separatismo e mensaxes sociales. No capítulo 6 consígnase no estado de gastos orzamentarios e investimentos por un importe de 1.481.864 de achega propia, xa que o capítulo de investimento ascende a un total para a previsión do 2023 a un total de 5.770.653, dos cales unha parte se financia cas axudas tanto provenientes da Diputación con fondos do Estado como da propia Xunta de Galicia e, como decía ao principio, dentro deste capítulo o que sería a parte que ten que aportar o Concello por conta propia é 1.481.884 euros.
No capítulo 7 pois faise referencia ás transferencias de capital, no 8 activos financieros e no 9 pois os pasivos financieros. En canto tamén quero facer hincapié en que en este Concello ahora mismo non hai ninguna débeda con ninguna entidade financiera. Respecto ao capítulo de ingresos, no capítulo 1 recollese aqueles impostos directos, tanto a través de imposto de bens inmuebles, como imposto de actividades económicas ou imposto de vehículos de tracción ou impostos de características especiales, en donde se prevén que sean estos impostos directos de un total de 4.007.000 euros. No capítulo 2 falase de impostos indirectos, en onde se fai unha previsión de un total de 800.000 euros correspondientes a impostos sobre a construcción, instalacións e obras. No capítulo 3, correspondiente a tasas, públicos e outros ingresos, faise unha estimación dunha posible previsión de fondos de 1.650.760 euros. No capítulo 4 de transferencias correntes, isto fai referencia ás participacións nos ingresos do Estado, así como as entregas á conta do Fondo de Cooperación Local, convenios que prácticamente conceden ou prorrogan tanto a Diputación como a Comunidade Autónoma. Estes ingresos acceden a 4.323.740 euros. Temos así unha pequena partida tamén de ingresos patrimoniales correspondiente a 500 euros, logo xa no capítulo 7 transferencias de capital, que en este nace con importe cero, como o capítulo 8 de activos financieros ou de pasivo financiero, que se recollen con partidas de 0 euros. Xunto coa documentación correspondiente, achégase o cuadro de subvencións nominativas para dar cobertura a distintas actividades, tanto de asociacións de veciños como culturales, deportivas, en donde a distribución é exactamente igual que a do ano pasado, cal diferencia que incorporase unha nova asociación, que é a Asociación Hostelera Salleira, a que se lle dá unha aportación de 2.000 euros. Como decíamos antes, no cuadro de investimentos, os investimentos que están previstos para este año son un total de 5.777.653 euros, en donde tenemos por ejecutar tres poses, que sería o POS 20, o POS 21 e o POS 22, así como o IDAE e incluso tamén algunha de outras subvencións da Xunta de Galicia, polo cual desta inversión temos unha parte que vai a vir pública, que se corresponde cunha cantidad de 4.290.769,46, e a parte propia do Concello que ten que aportar para poder levar a cabo todas estas obras, en donde son a primeira parte correspondía a plans, pero tamén temos a última sección do folio, realmente son accións para obras, proxectos para facer con medios propios, e a suma total desas accións con medios propios, xunto cas que temos que aportar as distintas subvencións, supoñe un importe de 1.486.884. Acompañamos, dado que non temos a repetir neste Concello, acompáñase o cuadro de funcionariado, o cuadro de personal cos gastos correspondientes de funcionariado, personal fijo e personal temporal, donde o funcionariado representa un cuarto máis ou menos do importe total de gastos, e logo teríamos, pois eso, máis ou menos, casi menos de 2 cuartos a proporción de gasto de personal de nóminas entre o personal fijo e o personal temporal. Acompaña así mismo dentro da documentación o que serían as bases de ejecución, que son fundamentales en todo o presupuesto, cuyo objeto realmente é ese carácter subsidiario das disposicións dictadas para que se dicten de carácter xeral para facer unha regulación do réxime local. Realmente a contabilidade desta entidade, os seus orzamentos e liquidacións deberán conter información suficiente e adecuada que permite verificar a súa situación financiera, na situación dos recursos aplicados, en donde que se pretende que todos aqueles actos administrativos, contratos e convenios de colaboración, así como calquera outra actuación deste Concello que afecten aos gastos ou ingresos públicos presentes ou futuros, deberán valorar as súas repercusións e efectos e supeditarse de forma estricta ao cumprimento das exigencias dos principios de estabilidade orzamentaria e de sostenibilidade financiera. As bases que teremos, como é lógico, corresponden e reserán durante o exercicio 23 do ano en que estará vigente este presupuesto,
e no seu caso tamén de ser prorrogado, pois tamén no período de prórroga o que sería aplicado. Señor Tormes, ten o turno de palabra. Bueno, basicamente os presupuestos son o que vostedes creen que van ingresar e o que creen que van gastar, todo igual. Son números bastante no aire, por que dicía, son 10.784.000 euros. Veremos a ver como está a conta xeral do 22. Os ingresos reales que houve, deses 9 millóns e pico que tienen que ingresar, cando se execute esa, pois comprobaremos se realmente había esos 9 millóns ou eran algo menos. Pois, bueno, xa dixo vostede tamén os números, sobre casi 500.000 euros en gasto de personal, outros 500 e pico mil en gastos de bienes e servicios, bueno. Non sei se teñen algunha xestión feita polo tema da auga, porque unha vez máis meten como ingreso 400.000 euros de gestión de auga. Non sei se xa empezaron ese trámite ou non. Pouco máis que aclarar, bueno, xa que estamos así, son cousas que creen que van a estar. Polo que me toca a mí en parte, pois en agricultura, ganadería e pesca siguen con 46.000 euros, bueno, postos a creer, podían creer un poquinho máis poñerlle un poquinho máis, sí. Non estaría mal que se invertira un pouco máis o que é propiamente nese sector. Pouco máis que decir, ao final son cousas que se cree que vai a pasar e veremos ao final de ano se pasan ou non. Así que nada máis. Moitas gracias. Señor Ucha. Despois de lerse isto, o único que se pode resaltar é que a agricultura, a ganadería e a pesca ten, non sei que dixo, 40.000 euros. É que non se dá importancia aos presupuestos. Creo que é máis importante, a este grupo da oposición, unha política de meados e de pistas de hielo, algo importante para o benestar deste pueblo. É unha pena que se faga a oposición así desa forma tan irresponsable, porque eu creo que hai moitas cousas que dicir, pero é o seu problema. Primeiro terá que saber a que va a dedicar eses 40.000 euros, a cría do calamar, que é agricultura e pesca. Eu podo dicir, que dedica moi pouco á pesca. Bueno, a agricultura. Pero canto é o investimento deste concello? 5 millóns de euros, pois os 5 millóns van para a agricultura, porque cada vez que lle fan a vostede unha carretera, supoño que non será para a cría do calamar. E nós non nos dedicamos tampouco a subvencionar as actividades productivas. Son as actividades productivas as que son o motor da economía. Non é o concello o motor da economía. Nós non temos ninguna granxa, ninguna actividade agraria que subvencionar. Pero, bueno, usted sigalle dicindo que non se emplea en agricultura nin en nada. Iso é o único que sacamos en limpio dos orzamentos, que parecelle pouco, sería mellor subsidiar as granxas todas que foran para a casa. Eu creo que hai que ser un pouco serios e cando se fala de rigor, pois habrá que decir algunha cifra, vamos, porque é un orzamento, para quedar ben, para parecer que se leron os orzamentos, é o que quero que lle diga. A mí me parece que 10 millóns de euros de orzamento é un orzamento alto, pero habrá que preguntarse por qué. A primeira das cousas é por qué. Eu creo que se vostede lee os orzamentos podrá dar explicación de por que son 10 millóns e non uns 9. Está aí nos orzamentos, as cousas están aí, non hai nada máis que saber ler porque este ano hai 10 e non 9. Polo demais, xa lle digo, cando veñan cos deberes feitos falamos dos orzamentos, porque a mí non me toca explicarlle os orzamentos, pero supoño que estando en oposición como estamos, eu tamén estou en oposición, habrá que facer algúns deberes. O que ten gracia que vostede faga Perdón, un oposición momento, señora Antelo, perdón, pero non está no seu turno de palabra. Porque me dá desvergonza ajena. Señor Ucha, tiña o seu punto do día. Simple e llanamente eso. Ir aquí a facer o ridículo, pois eu non entendo, sinceramente. Eu creo que ser concelleiro é algo máis que vir aquí a cobrar 120 euros
e pasar o trámite dos Cobras orzamentos. 60.000, ao mellor. Desde logo, eu levo moitos anos aquí, levo moitos plenos dos orzamentos e creo que non comparece porque xa non habría punto de comparación porque non fixo ningún orzamento. Entonces, o único punto de orzamento é que mellor ter uns orzamentos que non ter ningún. E os outros, todo o que se lle propoña vai a ser abstención. É dicir, eu non sei para que nadie vota a un grupo político se todo o que vai a facer vai ser absterse. E aparte deso, digo, se todo o comentario dos orzamentos, que creo que ten bastante que decir, vai a ser que hai que arrimar asco a sardiña de que a mí non me dan nada, porque eu traballo na agricultura e a mí non me dan nada, pois primeiro debería de saber que está incluído dentro desas partidas. Non, se a usted a un por encima causa lle gracia, non? Ustedes sí. Bueno, pois ten un motivo bastante importante de risa. Sí. Pero un motivo bastante importante. As palabras definen as personas, señor Ucha. Sí. Se damos por conta, estamos aquí porque usted o quixo. Muchas gracias. Acórdese. Muchísimas gracias. O que pasa é que doi. Aquí, A mí non. perdón, A mí non, perdone, pero a mí non. Señor Ucha, termino su turno. Sí, terminei. Bueno, realmente estamos nun pleno moi importante en donde eu a verdad que pensei que alguén iba a facer os deberes. Está visto que a xente non se preocupa de ver un pouquiño realmente cal é a vontade de utilizar o que serían os medios que ten este Concello en pro para os vecinos. Está visto que non se mirou nada e sacar dúas preguntas ao azar aí un pouco lle dou a razón a persona que acaba de intervenir porque para... Non, home non, aquí a verdad non é porque ahora mismo este aí ou tiveron os seus problemas, pero as cousas están claras porque se realmente dun os orzamentos teñen que dicir eso, agradezo. Notase que non se preocupan, que non fan traballo, pero para iso tamén non vale a pena nin discutir porque notase que non veñen a aportar. Entonces, llevo a contestar en a medida de que o tema da gestión da agua, pois mire, ustedes estuveron 2 anos gobernando co señor Barbeira e eu cando marchei daqui habíase deixado un estudio feito dunha auditoría precisamente sobre a xestión da agua en donde poderon utilizar e sacar ustedes adiante, o sea, preocupanse horas cando non se preocuparon. Nós precisamente, se nos sacamos adiante, é que levamos un ano intentando reorganizar o desgoberno deses 2 anos e non se poden facer moitas cousas, porque cando se chega a un ayuntamento, o primeiro que hai que facer é poñer todos os papeles en orden, do desorden que tiñamos, e despois empezar a organizar con un programa, que é o que estamos ahora mismo, despois dun ano, intentar poñer orden. Pero claro, ora, antes das eleccións non vai a dar tempo a concretar realmente cal é ese final de realmente subcontratar ou de gestión directa que se está mirando, que para eso se fixo este estudio previo que está aí, que do que ustedes tuveran disponibilidade e se tiñan os interés, non sei como non fixeron no segundo momento. Que este goberno se preocupa do tema agrario, pois deixa moito que desear, porque non dice usted que non se preocupou ni de mirar a documentación, porque efectivamente se vamos a meter en inversións 5.700.000 euros, que o sepa en Santa Comba, mar non temos, empresas asustas, depósito de agua e rede de Santa Comba. Esta agua non é só para humana, tamén é para a ganadería. Reorganización dun tramo da Avenida de Santiago, bueno, é aquí. Reforma e mellora de Escola Obradoiro, é algo para todos os veciños. Pavimentación a Boín Freixeiro, pavimentación Fontecada. Eu creo que para ir ás leiras, ao seu traballo diario, teñen que ir polos camiños, polas carreteras, mellora asfáltica vía na Torre, mellora asfáltica municipal en Mourelle, acontecimento de viales en Padreiro, acontecimento de viales en San Cristóbal, acontecimento de viales nos Picotos, en Truebe, en Santa Sabina. Hombre, se isto non é un acondicionamento para a mellora do que é o transporte e as comunicacións para que os nosos gandeiros se podan mover e poder facer as súas actividades como se está facendo estes días a razón de todos as insinuacións que houve que non serán arreglados os camiños porque, bueno, pues choveu moito e desfixaronse moitos camiños e todos esos cartos que se están utilizando son por e para a ganadería. E como non, moi orgullosa estou neste goberno eu e a señora Pose e o seu grupo de goberno que se conseguiron que onte no Consello da Xunta aprobouse a parcelaria de Freixeiro. Si parcelar un terreno para o ben dos gandeiros, eso non é traballar polos gandeiros, a mirar usted que fixeron nesos 2 anos. Como igualmente na anterior legislatura habíamos conseguido que fora adiante
a concentración parcelaria de Santa Sabina de Arantón. Se iso non traballar polo mundo da ganadería, pois para o mar sí que non traballamos, que aquí pesca pouca temos un río moito leiteiro, os Sallas, que para iso temos unha sección de pesca, pero creo que si de todo este presupuesto de 10 millóns, a maior parte vai precisamente para o sector básico que é a ganadería. O que pasa que, se lle digo, nótase que non se preocuparon de ler os presupuestos. E que quero recordar tamén que non só eso, sino no noso goberno anterior fixose unha reducción precisamente dos impuestos directos, que usted ben non sabrá, de todas as explotacións gandeiras. Entonces, eu creo que sí que se está traballando, que para certas actividades que levan o nombre de ganadería, que haxa unha partida para facer actividades, chámelle comerciales, chámelle culturales, chámelle deportivas, vale, pero que todo o grueso desto vai para a nosa xente é gandeira, aparte que tamén temos sectores de servicio, entonces facer esa apreciación pouco nos costa. Pero bueno, se este presupuesto non temos máis objecións, vamos a proceder, polo tanto, a súa votación. Eu quero un segundo turno de palabras, xa que nadie fai oposición, polo menos facela eu, non? Me parece moi ben. Señor, profesor, quero un segundo turno de palabra. Mais que facer oposición, eu que quero dicir é que, mire, se ustedes abriran siquera os orzamentos, podían falar de canto temos de gastos, de ingresos, así, sendo un pouco a modo de resumen. Mire, con orzamento de 10 millóns de euros, ao mellor non lle interesa porque, evidentemente, co interés que lle puso, supoño que isto lle parecerá un tostón, pero ser representante significa polo menos saber de que estamos a falar. E saber que pagamos 5 millóns de euros de personal pareceme bastante. Este concello ten 5 millóns de euros largos de personal. Casi 4 millóns de gasto corrente, esas son 9 millóns de euros. Agora, cuadre os teus números. Entón, a primeira cousa que deberíamos de decir é moito ou é pouco eso? Bueno, habría que ir aos índices de outros concellos para ver se, en función dos traballadores que temos, eso é moito ou é pouco. Hai índices, se publican índices para saber se estamos por encima ou por debaixo da media. Por lo menos fagan eso cando veñan aquí para poder criticar. O que parece excesivo é o gasto corrente. Ano tras ano está subindo. Estábamos en 3.400.000, sube un 15,28%. Pola parte dos ingresos, por exemplo, e despois ten truco del almendruco, porque hai 10 millóns, porque hai máis de 1 millón de euros sin ejecutar do ano anterior. Vale, é dicir, hai moitas obras porque non se ejecutaron, que o señor Barbeira non ejecutou nin os seus propios plans. Vale, nin os seus, nin os que aprobáramos nós. Polo tanto, por iso hai tanto descuadre agora, porque están aí. Pero isto non o teño que decir eu, ustedes supón que teñen que vir aquí cos deberes feitos. Na IBI urbana, 3 millóns de euros de IBI urbana, é dicir, de onde recaudamos nós, de onde nos financiamos fundamentalmente, non é de outra cousa máis que da IBI urbana, 3 millóns de euros. Vale. Se nos parece moito ou pouco o tema dos gastos, tendremos que ver de onde sacamos os ingresos. Pois 3 millóns. E despois temos outra partida importante de ingresos que son outros 2 millóns 2 millóns, casi 3 millóns tamén de a participación de tributos do Estado. E despois pequenas partidas de 400.000, de 280.000, non? 280.000 ou 200.000 do IBI, do vehículos de tracción mecánica, 600.000. É dicir, son ingresos menores. Nós temos menos do 40% do presupuesto de ingresos propios. Iso é preocupante. É dicir, a nosa autonomía financiera depende das subvencións dos restos de organismos. Esta é a situación que temos no Concello. Por outro lado, se queres saber onde se gasta por programas de gasto, nunca estuvo máis fácil que neste orzamento, porque lle ben resumido todo. Podría abrir unha carilla e ver pois canto se dedica á deuda pública, que, por certo, se dice que non hai deuda. Non hai deuda do señor
bancaria, efectivamente. Non hai deuda do señor Toja, porque se acabou de pagar agora despois de moitos anos, vale? Deses 2 millóns e pico, 2.500.000, cando eu empecé, estábase pagando a deuda do señor Toja e ainda se seguiu hasta hai ben pouco. Entonces, por fin non hai deuda bancaria do señor Toja, pero sí que temos cerca de 2 millóns e pico de créditos PAE, IDAE e demás. Non é tanto. Si, está aquí 2 millóns, non sei que. Son me parece que son 200 e pico mil euros de amortización anual. Está aquí no informe de tesorería. Estou falando de memoria, o buscaríamos, pero sobre 200.000, é dicir, que de entradas hai que pagar 200.000 de cuotas anuales de amortización. Eso sí, do IDAE. Pois, de plan, non está o asunto como para botar foguetes. tal cual. Non está o asunto como para botar foguetes, pero dito así, 10 millóns parece moito, en canto dices que tes 5 xa de personal, 5 máis, 5 non sei que. As cifras redondas son 5 millóns 61. 5.061.000, é dicir, ampliamente, e casi 4 de tal, xa son máis. E pois hai 200.000. Agora, vayan ustedes a prometer aeropuertos e cousas así. O primeiro é que hai que saber do que se está a falar. E este é a situación que temos no Concello. Desde logo, para facer a oposición tamén hai que saber de números e estudiarse as cousas e non vir a facer un ridículo estrepitoso, porque para levantar a man vale calquera. Moitas gracias. Vamos a proceder, por lo tanto, a votación do presupuesto que traemos a día de hoxe, que son para o ejercicio 2023, en donde, como decíamos antes, é un presupuesto que asciende a un total de 10.784.000 euros. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións. Moitísimas gracias, damos terminada a sesión de hoxe. Boas noites a todos.